FP, aquí hai futuro. No programa doxe falámosche dun ciclo de grau superior da familia profesional de Imaxe e Son, o ciclo formativo de produción de audiovisuais, radio e espectáculos. Neste ciclo formativo aprendes a planificar, organizar e xestionar os recursos económicos, materiais, técnicos e humanos na produción de audiovisuais, radio e espectáculos. Co ciclo de producción capacitaste para obter emprego como técnico en producción de programas de televisión, de obras cinematográficas ou videográficas, de programas de radio ou de espectáculos e obras teatrais. E os módulos así máis importantes que ensinamos aquí na Escola de Imaxe son producción de cine e vídeo, onde os rapaces máis ou menos aprenden a xestionar e a producir programas de cine e de televisión, cortometraxes, longametraxes, documentais. O módulo de producción radiofónica, onde os rapaces aprenden a máis ou menos a producir e xestionar produtos radiofónicos. E no segundo curso, o módulo de producción de espectáculos, onde aprenden a producir produtos de artes escénicas, obras teatrales, espectáculos musicales, e o módulo de producción televisiva, onde aprenden a gestionar e producir os programas máis habituais de producción televisiva. Cando rematas este ciclo formativo, obtes o título de técnico superior en producción de audiovisuais, radio e espectáculos, co que podes acceder ao mercado laboral ou estudar diplomaturas como a de ciencias empresariais, enxeñerías como a de técnico en telecomunicacións e licenciaturas como comunicación audiovisual ou publicidade e relacións públicas. Podes cursar o ciclo formativo de grau superior de producción de audiovisuais, radio e espectáculos en varios centros de formación profesional de Galicia. Accedín a este ciclo de producción gracias ao Bachillerato de Ciencias Sociais. O que máis me gusta do ciclo é o trato coa xente, organizar, traballar en compañía dos meus compañeros, gustame moito traballar en equipo. E nada, despois do ciclo, pois gustaríame estudiar, seguir, bueno, traballar, prefiro, pero se non é posible, porque pois faría un ciclo ou seguiríame formando. Podes acceder a FP de grau superior co bacharelato, co título de técnico especialista ou técnico superior, se tes titulación universitaria ou superando unha proba de acceso. Se queres máis información sobre a formación profesional ou para solucionar calquera dúbida que teñas, consulta a nosa web www.edu.xunta.es/FP. FP. Ti tes futuro.